De algunha maneira, este proxecto que tiven a sorte de acompañar dende os textos non deixa de ser unha invitación a entrar neste propio espazo, a reactivalo, a coñecer o facer desas cigarreiras, seguramente a repasar con elas ou a susurrar aqueles nomes das máquinas, os nomes dos tabacos, incluso a berrar, non? A produción de cigarrillos por día. E todo iso, no fondo, tamén nos leva a unha reflexión que adiantaba Xoán sobre a nosa relación coa tecnoloxía a través dos tempos. Como por unha banda asenta sempre na sospeita ante o que a tecnoloxía pode causar, pero por outra non deixan de producirse extrañas relacións de afecto. Por iso o texto acaba preguntándose que é o amor senón unha forza motriz, unha corrente tamén. Para min, parte da aventura maior deste proxecto consistiu no trenzado ou na transparencia entre voces, as propias voces dalgunha das cigarreiras, como Lola, tamén as voces de poetas contemporáneas e de poetas como Mendiño, da propia Pardo Bazán, nalgún caso, e mesmo de Lord Byron, aquel Lord Byron que no tempo das revoltas luditas contra 1812, por suposto, indignado na Cámara dos Lores, cando se decidiu penar coa morte a destrucción dos teares, chegou a dicir que é isto, non? De que unha vida valla menos ca un par de medias. Todo iso acabou formando parte deste texto e acabou facendo, espero, que esta fábrica de algunha maneira volva hoxe a funcionar.